Cambio de luces, ambiente preparado e cunha puntualidade casi británica, Iván Ferreiro e a súa banda tomaban a Praza Maior, prometendo unha noite inesquecible para os centos de seguidores que agardaban desde temprano a que pasase isto. Así comezaba o concerto, con toda unha declaración de intencións. Me toca tirar. Los fantasmas pagarán la cuenta, yo tiro otra vez. Y ahora yo sé lo que tengo que hacer, conseguir. A pesar de ser de Vigo e de ter en Ourense un numeroso e incondicional club de fans, a Iván Ferreiro non hai moitas oportunidades de velo en directo aquí. Pero as cousas parecen estar cambiando e tras a súa actuación o ano pasado no Teatro Principal, promete seguir regresando. Sí, la verdad es que Orense se me resistía, ¿eh? Y de repente en el último año pues ya empiezo a venir por aquí. Y yo creo que hoy, bueno, pues es el día gordo, ¿no? La verdad es que la última vez en el teatro fue maravilloso, fue súper bonito y a ver qué tal esta noche, espero que bien, también. E así foi, porque eran moitas as expectativas e non defraudou en absoluto. O concerto foi a máis dende o comezo, presentando as cancións do seu novo disco Casa, pero sen esquecer eses himnos que a praza coreou xunto a él. Flanqueado polo seu inseparable irmán, Amaro, Iván Ferreiro demostrou sentirse especialmente cómodo cantando para un público entregado na mesma proporción.